No comunicado enviado esta tarde aos medios, Fátima Abal tamén criticou a postura de certos grupos políticos. A alcaldesa asegurou que con comentarios cando menos desleais pretenden romper a normalidade e transmitir unha imaxe de rotura entre ambas institucións, que é, segundo insiste a rexedora, radicalmente falsa. O edil de Cambados Pode foi o que se amosou abertamente máis crítico coa postura do Consello Regulador esta semana. Tras coñecer o acordo entre a alcaldesa e o órgano vitivinícola, José Ramón Abal negou que exista esta normalidade da que falaba Fátima Abal e asegurou que seguirán adiante coa moción da súa formación. Insisten que as decisións sobre a festa do Albariño deben partir do pleno do Concello, unha idea que xa defendía este mediodía. Pois que decidan, que debatan esta moción e a partir pois dese acordo do pleno, pois a partir de aí que se inicien as conversacións. Entendemos conversacións, non negociacións. Nós decimos que ese acordo do pleno do Concello de Cambados é innegociable, e tamén non se nos pasa pola cabeza que o Consello Regulador non acate unha decisión do Pleno. Nos damos por feito de que se o Pleno do Concello de Cambados acorda cerrar, pechar as casetas a unha hora, pois a Denominación de Orixe en Rías Baixas acabaría evidentemente pois aceptando ese horario. Para Abal Varela, a aprobación unánime da moción sería o único garante de que o Consello Regulador cumprirá co acordado. Insistiu en que a súa formación non se fía do presidente Juan Gil, aínda que interpreta o anuncio do convenio como un cambio na postura do Consello Regulador que deriva da presión efectuada por Cambados Pode. Negou, ademais, que esta situación supoña unha nova crise de goberno na vila.